Evidentemente é unha situación reversible, que hai unha base importante sobre a que traballar para construir un futuro moi esperanzador en torno á lingua. Eso require cambiar as políticas lingüísticas, pero vemos que parece que non é esa a liña na que está traballando de momento a Consellería. Xa temos un consenso en torno á lingua que está recollido no Plan Xeral de Normalización Lingüística. Queremos que se revalide ese compromiso cos obxectivos e coas liñas de actuación que están previstas nese plan e que no prazo de 2 meses se pacte un cronograma e os recursos suficientes para poder leválos adiante, que nos entendemos que o mínimo sería que nos orzamentos de 2025 se triplicaran os fondos destinados á política de normalización lingüística. Pensade que hoxe os recursos que ten a Secretaría Xeral de Normalización Lingüística son un 45% menos que no ano 2009 e, por o tanto, é imprescindible que haxa un maior apoio a todo o que ten que ver o noso idioma para poder implementar políticas que nos permitan reverter unha situación tan crítica.